Dende as mellores festas da Pontevedra de principios do século XX, os pratos dos comensais do Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. As receitas das irmás Concha e María Mendoza Babiano fixéronse hoxe realidade nos fogóns do centro. Sales un pouco do normal e danse conta unha vez máis que a cociña de verdade empeza na cocina antigua e que non ten por que ser perfectamente presentable nun restaurante hoxe en día. Para a ocasión escolleron 8 pratos sacados do libro As 1001 receitas do Palacete das Mendoza, unha recompilación que leva firmado o investigador Ángel Arcai Barral. As libretas que temos nas nosas casas sempre, non, donde anotamos as receitas. Elas tiñan as súas, que en consulto recetario pues, vai haber un montón de expresións e de bromas feitas por elas no medio das receitas. Ademais están escritos en varios idiomas, porque elas eran así moi cosmopolitas, están con un montón de referencias a outras personaxes da época de Pontevedra. A obra é moito máis que un receitario. O pontevedrés Ernesto Vázquez fixose cargo da biografía das irmás e os xornalistas gastronómicos Ana Vega e Jorge Guitián contextualizaron as receitas na historia da gastronomía española. Tamén interviu o chef do Carlos Oroza, Ricardo Fernández, que analizou as particularidades da cociña do Palacete, que non son poucas. Son recetas moi modernas, con un montón de inspiracións de todo o mundo, son moi internacionais, hai un montón de produtos que non eran habituais na Galicia da época, pensemos que eran tamén dúas mulleres burguesas que tiñan acceso a outros medios que non todo o mundo tería, pero bueno, podemos ver dende que utilizaban un montón de trufa, que utilizaban produtos que aquí pois non eran os habituais na cociña galega. Deste libro naceu a actividade que se desenvolveu no Carlos Oroza e que foi a culminación de varias xornadas de traballo do alumnado, encargados de completar e traducir a linguaxe das cociñas as anotacións de Concha e María Mendoza. Cando empezaron a ver as recetas, sí que falaba de Eier en alemán, e iso que é? Pois é un ovo, e a little agua, e iso que é? Pois un pouquinho de agua. Pero frir ovos en agua, que entonces tens que tirar un pouco de historia, empezar a facer a analogía, non? Que é un frir ovo en agua? Pois é un ovo escalfado. A ocasión merecía-o, así que nun só no menú detectamos a refinada pegada das irmás Mendoza. O alumnado preparou un servizo moi especial. Servilo no restaurante, pero ao modo do eso, 1890-1900. Pois íbamos a facer un pouco igual, entonces os platos van a salir con campana, vanse descubrir diante do cliente no momento. Vamos a facer, por exemplo, unha merluza enteira rechea de champiñóns e de ameixas, cunha salsa, unha velouté de ameixas, donde se vai a racionar a merluza aquí diante do cliente nun guiridón, un servicio á rusa. As figuras de Concha María Mendoza serán tamén as protagonistas dunha exposición que se inaugurará no Museo de Pontevedra o vindeiro xoves 24 de febreiro.